Preocupación en Ribeiro detectarse un gromo de COVID entre o alumnado e o persoal docente do CEIP o grupo. O número de casos positivos ascende xa a 11 persoas. Se produce un gromo sempre surge unha preocupación de que todos os datos tan positivos que estamos tendo pois se puderan torcer. Sin embargo, precisamente o que sea no ámbito da educación, donde hai tanto tipo de medidas de aulas burbulla, o feito de ter controlado prácticamente pois a transmisión ou non haber tanta conexión como pode haber pois en outros ámbitos, a nos fai pois concebir esperanzas de que vai a ser controlado moi rapidamente. Precisamente esta tarde, ao redor dunhas 260 persoas, entre alumnos e persoal do colexio, do edificio anexo, onde se sitúan as aulas de infantil ata segundo de primaria, foron citados para a realización das probas PCR. Vai a axudar, lóxicamente, ese cribado tamén para o colexio. O propio Concello actuou ali con medidas de desinfección este fin de semana. Polo tanto, eu espero non só a máxima rapidez na total extinción dese gromo, sino tamén na tranquilidade que está tendo todo o corpo educativo. Polo de agora, a falla de coñecerse da existencia de máis positivos, hai 2 aulas pechadas. As autoridades sanitarias non descartan máis medidas preventivas no centro, no caso de confirmarse novos positivos asintomáticos, para así frear a cadea de contaxios.